Si se me aparecese o xenio da lámpara como aparecín eu agora aquí, pediríalle 3 desexos. O primeiro, que fixese aparecer o primeiro circuito galego da maxia. O segundo, por que non? Que fixese aparecer o segundo circuito galego da maxia. E o terceiro, a ver se o adiviñades. Sí, efectivamente, eso é no que estades pensando. Todos eses circuitos farían posible que saíran das lámparas moitos xenios que farían realidade os soños de todos os galegos, como se fixo o meu, porque o primeiro circuito galego da maxia non é un desexo, é unha realidade. Eu creo tamén que é un momento histórico porque é a primeira vez que se construe un proxecto destas características na que hai 3 partes fundamentais implicadas. En primeiro lugar, a propia asociación, que foi quen nos fixo a proposta, quen pulou por levala a cabo e que tivo un papel tamén importante na súa organización. Despois está a Consellería de Cultura, obviamente, e unha terceira parte que tamén é importante son os concellos que participan, que colaboran, que prestan as súas instalacións e tamén cofinancian esta programa. Supón un traballo moi importante porque son 40 concellos, moitos magos participando e viaxando un e outro día, e despois pois, tamén temos a sorte de que coincide nunha época como é o Nadal, que é unha época máxica de por sí, e iso penso que facilita todo, tanto para os magos como para o público. E eu creo que estamos conseguindo mobilizar prácticamente as 4 provincias que vayan a acudir a ver maxia, que é algo como habitual, non? Como ir ao teatro, como ir ao cine, pois a xente vai a ver maxia. Imos alá, o pano vai quedar totalmente blanco. Metémolo na man, Jennifer, sopla. E o pano queda totalmente blanco. Os galegos somos, en ese sentido, temos algo especial, non? A maxia, evidentemente, que aporta? Pois aporta el complementar un paisaxe fantástico como é Galicia, os bosques, o aquelarre, as queimadas. A maxia aporta a fantasía dun lugar cheo de encanto. É asombroso por eso, porque non estamos nunca a cabeza das cousas, e nesta ocasión sí, entón é algo moi bo e algo agradable, non? Me parece hai que animar o turismo a través de la buena comida que hai aquí en Galicia, tamén de ilusión. Parece xa unha aposta moi boa feita por parte da Xunta de Galicia, ser pioneira en algún tema, polo menos no tema da maxia, a nivel mundial, pioneira absoluto. Por fin, somos unha potencia en algo. Creo que estamos creando como un caldo de cultivo en Galicia, unha afición á maxia tan grande que a xente pode ir igual o que hai na televisión, que a xente vai ao teatro, vai ao cine e vai a ver maxia. Manuel, pon a man aí, baixa que logo igual che baixa de todo. E agora, para darlle máis dramatismo, vou no facer sin ver. Sí, maxia pues, con música, maxia participativa tamén, maxia que chegue en pouco tempo, ¿no? E que poda a xente disfrutar, ¿no? Cerra os ollos. Agora, abre. Tes momentaneamente o poder de facer algo máxico. Vou explicarte como. Teño aquí... Bueno, o señor profesional, a diferencia dos magos, en xeral aficionados que fan por hobby, non? Que está moi ben, o señor Quesa decide dedicarse profesionalmente a isto, é dicir, a tempo completo. Dedicar todo o seu tempo a facer vos xogos de maxia, crear un bo espectáculo, pensar nas luces, no son, no público, todo o que sea importante para que a xente, cando chega a un teatro e vexe o mago, quede alucinado. Unha vez que hai mínima libertad de movimento nun brazo, o seguinte paso, liberarnos das cadeas que nos oprimen a liberdade. Hai moita xente que di que non hai millor ocio
o propio negocio, non? Entonces, pois, sin que sexa exclusivamente polos cartos ou por subsistir, si penso que non hai nada mellor que traballar no que a un lle gusta, e no meu caso é a maxia. Máis elegante, máis elegante. Máis como, se sorprende isto, pode sorprender calquer cousa. ¡Qué divertido! Familia. Da tua familia xa me acordo eu. Ti bota aquí o reloxo. Bueno, eu tamén me estaba lembrando da súa familia, pero por outras cousas, Non me fagades moito caso. Pero a tua familia que é china. En Galicia ten así un pouco así, unha cousa máxica, non? Que estamos magos todos asociados, somos todos amigos, nos levámonos ben, facemos bromas e tal, é así un bo rollo, non? Claro, Sol se ve o que é en escena, pero despois nos camerinos e eso, pois sempre estamos con algunha cousiña tamén, que si unha baralla, que si unhas bromas e eso, e sobre todo penso que o que máis aporta é amiguismo. Dicen que o poder da imaginación é tan forte que a única carta que estaba da volta na baralla era justamente nin máis nin menos que o as de ouro. Aí está, e aí quedará polos siglos dos siglos. Gracias, Carlos. Fuertes aplausos para Carlos, fuertes aplausos para Carlos. Te das cuenta de los estilos de los dos magos, cómo trabajan, lo que utilizan. Durante esos galas aproveché para compartir mucha opiniones, mucho material, o sea, digamos, muchas ideas sobre tanto a nivel de magia, tanto a nivel de técnico. Yo aprendí muchas cosas en esas galas. Bueno, a magia ten a particularidade de que é misteriosa, é divertida, ten moita sorpresa, entonces conxuntanse unha serie de cousas que anima o público a pasalo ben. Entonces creemos que está sendo un primeiro ano de circuito máxico fenomenal, porque a xente está pasando de maravilla.